Como vostedes ben saben, a Unión Europea está a preparar unha reforma do que se coñece como Política Pesqueira Común. As primeiras medidas comúns para o sector pesqueiro datan de 1970, cando se acordou que os pescadores europeos deberían ter iguais condicións de acceso ás augas na Unión. Tras longas e complexas negociacións, en 1983 nacía por fin a Política Pesqueira Común, que foi reformada 20 anos máis tarde. Xa en 2002, o recoñecemento de saúde da política pesqueira realizado nesas datas preveía unha nova revisión das normas nun plazo de 10 anos. Este tempo chegou e corresponde agora que as distintas administracións públicas implicadas no benestar e no progreso do mundo do mar fixen a súa posición. Contribuyan a chegar ideas e criterios que sirvan para enriquecer esta eminente reforma. O Partido Popular de Galicia parte da premisa de que Europa non debe ser entendida como unha ameaza, senón como unha oportunidade. Pero para iso é preciso que a reforma conteña, modifique e reformule aqueles aspectos que máis teñen fracasado na súa aplicación práctica e recolla aqueles instrumentos que maior beneficio poidan dar aos intereses de pescadores, mariñeiros, mariscadoras, mariscadores, das empresas pesqueiras e, en definitiva, aos intereses da flota galega e dos homes e das mulleres do mar, sin renunciar ás nosas raíces, ás nosas orixes ou ao noso sentimento como pobo diferenciado. Estamos diante da oportunidade de valernos dos aspectos positivos do mundo globalizado e servirnos deles para mellorar a realidade de Galicia e dos galegos. A reforma debe ter como principal finalidade contribuír á consolidación da pesca, do marisqueo e da acuicultura e non servir para todo o contrario. Porque se algo merece todo o noso apoio son os sectores produtivos básicos esenciais para comunidades como a de Galicia e estamos, ademais, ante unha oportunidade certa, real, tanxible, de volver a situar a Unión Europea na vanguarda do necesario proceso de cambio da normativa xurídico marítimo internacional. Entre os aspectos que compre superar está o mal chamado principio de estabilidade relativa. Analizando a cuestión con perspectiva histórica, podes aceptar que no seu día a estabilidade relativa foi útil para desatascar a situación a que se chegou permitindo o desenvolvemento da política pesqueira común. Pero mantelo actualmente carece de todo sentido e resultaría perxudicial para o normal desenvolvemento da pesca como actividade produtiva. A aplicación do principio de estabilidade relativa implica un reparto de posibilidades de pesca fixo por país. É un mecanismo bastante sinxelo de aplicar e, unha vez establecidos os totais admisibles da captura por especie e por zona, a asignación das cotas correspondentes entre os diferentes países da Unión realízase de forma automática, sin máis discusión política e sin máis discusión técnica. Ao longo dos últimos anos, os Estados membros e as flotas variaron e modificáronse, pero as cotas permaneceron constantes, causando un manifesto desaxuste entre a capacidade da flota e as posibilidades de pesca. Está claro, a aplicación deste mal chamado principio converteuse en causa de ineficacia económica, contribuindo tamén ao problema dos descartes. Ante esta realidade e ante os problemas descritos, a nosa opinión non pode ser máis que negativa e non estamos a favor da intención da Comisión Europea de plasmar e manter en vigor a estabilidade relativa. Temos que reclamar o seu abandono á introdución na normativa comunitaria de outras fórmulas máis positivas para a nosa flota, como poden ser os dereitos transferibles de pesca a nivel comunitario ou a repartición de posibilidades de pesca en base a criterios de esforzo pesqueiro.
Medidas que evitarían a descolonización que está a sufrir a nosa flota, conseguir que a Comisión Europea abandone ou reformule este mecanismo evitaría en moitas ocasións o cese da actividade da flota ou o paro forzoso de mariñeiros e pescadores que o que pretenden é nada máis ni menos que seguir traballando. Ao noso entender, o Parlamento de Galicia ten que posicionarse sobre esta cuestión concreta, neurálxica e sustancial, e temos a oportunidade de facelo despois de coñecer que a proposta do regulamento do Parlamento Europeo e do Consello sobre a política pesqueira común non parece avanzar de xeito suficiente na desaparición deste instrumento. Resulta imprescindible sumarse ás palabras da propia conselleira de Medio Rural e do Mar, nas que adiantaba que o Goberno galego irá hasta as últimas consecuencias para defender o que estamos seguros que é de xusticia e é de dereito para a nosa flota. Sabemos e comprobamos, ademais, que neste ámbito existe unha posición casi unitaria. Esta, señorías, non é unha petición do Grupo Parlamentario Popular. É unha proposta na que existe unha sola voz. A voz do sector, a voz das administracións e creo tamén que pode existir, despois de ver as emendas que se presentaron, a voz do conxunto das forzas políticas desta Cámara. Insisto, esta non é unha proposta partidista, non é nin pretende ser. Nos consta a posición firme en contra da estabilidade relativa tamén dos grupos da oposición. E estamos abertos, ademais, a adoptar un acordo enriquecido tamén cas achegas que fixeron tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego. Porque o que queremos é facer aquí é apuntalar a vontade do propio Goberno da Xunta, sumar a firme vontade da Consellería de Medio Rural e do Mar e o apoio decidido, firme e unánime do Parlamento de Galicia. E ante este tema trascendental para o futuro do sector pesqueiro, deixemos claro que Galicia ten que ter unha soa voz. Señorías, non podemos nin debemos conformarnos ano tras ano ante o sistema o de TAE cotas que resulta perxudicial para Galicia. A aplicación pola Unión Europea do chamado principio de estabilidade relativa provoca insinuacións inxustas e discriminatorias das posibilidades de pesca entre os diferentes países da Unión. A través desta iniciativa pedimoslle a Europa unha reformulación deste mecanismo. En definitiva, buscamos un modelo que garanta certo nivel de renda aos pescadores e que beneficie tamén as flotas máis eficientes entre as que se encontra a flota galega. Concluyo. Comprobamos que nesta batalla a Xunta unha vez máis se sitúa do lado do sector. Comprobamos que o Goberno galego será un aliado e desenvolverá todas as medidas precisas para acadar a reformulación deste mecanismo de reparto tan injusto. Deixemos partidismo a un lado e sumémonos a esta iniciativa. Quero, ademais, demandar desde a tribuna deste Parlamento, señorías, o seu apoio. Temos unha oportunidade de formar parte desta defensa pechada que Xunta, Estado, co propio sector farán dos intereses da nosa flota. Sei que podemos contar ca súa man tendida o entendemento e a acción conxunta. Pola nosa parte, atoparán as portas abertas, como saben que sucedeu noutros asuntos de trascendencia para Galicia mariñeira. Galicia non pode prescindir de moitos empregos, de moita produción económica e do futuro dun sector que é propio na nosa identidade. Convencer a Unión Europea será duro, pero merecente do esforzo e estaremos a carón do sector para conseguirlo. Sin dúbida, hoxe, co seu apoio, se somos capaces de chegar a un acordo, teremos andado un camiño importante do moito camiño que nos queda por andar por isto. Nada máis e moitas gracias, señor presidente. Gracias, señor Balseiro. Grazas, señor presidente, señoras deputadas. Fecha este debate, señor Balseiro. Gracias,
Señor Presidente, señores diputados e señores diputados, este é un debate serio, pero convén aclarar algunhas cousas. Vimos ao señor Lobeira, de serio, por señor Lobeira, nin é este, nin é ningún. E vímolo, e trouxonos aquí un xurelo. Había que preguntarse de onde era ese xurelo, porque eu tamén xa vin ao señor Lobeira salir defendendo o mexillón galego, rodeado de xente que os únicos intereses que tiñan era as bateas e os intereses en Andalucía, e trouxe os mexillóns andaluces a unha comisión deste Parlamento, como se foran galegos. Entonces, por eso, habría que ver agora, pero voulles contar outra que pasou a semana pasada. A semana pasada leva unha proposición non de lei. O Grupo Popular hoxe dixo que había que tirar o peixe morto ao mar. Foi o que dixo na tribuna deste Parlamento. Levamos unha proposición non de lei para o peixe e marisco decomisado aos furtivos e para ver de cambiar a normativa nos descartes para que ese peixe fora parar a comedores sociais, a ONGs, a xente que o está pasando mal. O Bloque Nacionalista Galego votou en contra a semana pasada. O Bloque Nacionalista Galego votou en contra. Claro, non me extraña, para un nacionalista, créeme que eso está ben, porque vostedes están separados da sociedade. Bueno, últimamente tamén xa se empezan a separar entre vostedes mesmos, para canto máis non estar separados da sociedade. Pero eso non é realidade. Pero dixo vostede todavía moito máis cousas. Pero vou dicir que a determinación das cotas pesqueiras e dos totais admisibles de capturas é unha competencia exclusiva dos gobernos dos Estados membros da Unión Europea. Sí ou non? Sí. Do Consello de Ministros. E o Bloque Nacionalista Galego, na tribuna deste Parlamento, e, lógicamente, votando, vostedes non quixeron sumarse e abstuvéronse á proposta que facía, en este caso, a Xunta, que era que as comunidades marítimas asesoraran, en este caso, ao Ministerio nos Consellos Europeos. Vostedes abstuvéronse, polo cual vostedes non teñen credibilidade, hombre. Pero é que vostedes non teñen credibilidade. Vostedes dicen e desdicen todo ao mesmo tempo. E valles igual. Vostedes non teñen credibilidade. Pero, mire, indiscutiblemente, iso non era o debate hoxe. O debate hoxe, xa vin que vostede das cotas do Estado, da estabilidade relativa, non falou nada, falou da exposición de motivos da nosa iniciativa, xa lle claro, por si non sabe vostede, que vostede é veterano e debió saber que o que se vota nesta Cámara non é exposición de motivos, senón o que se vota nesta Cámara é o acordo, pero tamén lle valeu a vostede para unha terapia, porque a leu, e leu na tribuna deste Parlamento, e pasou vostede os 10 minutos lendo a iniciativa que presentaba o Partido Popular. Non debía ser tan mala. Cando vostede está a ler a exposición de motivos da iniciativa que presentaba o Partido Popular. E, efectivamente, concordamos, señora Soneira, co que vostede dice. Efectivamente, creamos un grupo de traballo. E nós seguimos defendendo ese grupo de traballo. E é certo que o 14 de decembro do ano 2011 foi posible aprobar un acordo transaccional que recolle a proposta que defendeu o Partido Popular a través dunha emenda, que é para crear ese grupo de traballo. Por cual, o grupo de traballo sale dunha emenda do Partido Popular, do grupo mayoritario desta Cámara. Pero, ademais de todo isto, é certo que nós non queremos protagonismo en este sentido, senón que nós o que buscamos, e creo que o dixen xa na primeira intervención, buscamos a unidade e buscamos o consenso. E non é a primeira vez que ante as propostas da Unión Europea Galicia é capaz de presentar un texto alternativo unitario, consensuado co propio sector, consensuado cos grupos desta Cámara e consensuado cas distintas administracións. E iso é o que vimos a buscar nós hoxe aquí. Nós non vimos aquí a propoñer que se presenten recursos sin saber, ao final, no texto da política pesqueira común, se se vai retirar o principio de estabilidade relativa ou non. Non queremos votar, dicen na miña aldea, o carro diante os bois. Vostede, que a proposta que fai vostede, non, que se presente un recurso. Pero, primeiro, haberá que negociar, termino, señora presidenta, para saber se nos aceptan o que estamos propoñendo nós. E, efectivamente, se non nos aceptan o que estamos propoñendo nós, xo dixo o secretario xeral e xo dixo a conselleira. Non se preocupe que vamos defender os intereses de Galicia, da pesca, dos pescadores,
de Galicia, do sector pesqueiro, e vamos a presentar os recursos onde faiga falta presentar. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias.